Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe temos unha rutina curta, intensa pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán aquí. Eu, como sempre, moi ben acompañado desta xentiña. Como estamos? Hola. Con ganas de comezar? Con ganas de acabar. Non sona moi convincente. Eu de rematar. E vos na casa, seguro que sí, verdad? Que teñen máis enerxía que Noemi hoxe. A natureza é sabia, dixo, non vamos ter as mulleres tendo fillos hasta os 60, 70 anos, que non poden correr detrás deles no parque. Entón, dixeron, sobre os 50 máis ou menos, vamos a acabar a edad fértil. E inventouse a menopausia. Agora teño 56 anos, non? É verdade que non cada muller é diferente, non? E cada muller é feita de unha maneira, pero sempre hai que recurrir ao asesoramento profesional para esas cousas hormonais, esos sofocos. Sobre todo no verao, xa fai calor, e encima dache un sofoco desos, pois parece que afogas, non? Pero bueno, quitando eso, que tampouco é tan grave, a masa muscular vaise perdendo. Entón, o que hai que facer é máis exercicio de forza. O sea, ten solución. E nada máis, cando a naturaleza manda non hai que facer. Veña, comezamos como sempre, con mobilidade articular. Imos levar a orelliña aí cara ao ombreiro, suave. Movementos curtos do pescozo. Eso é. Ahora, arriba e abaixo. Bueno, enterarme hoxe que temos aquí unha actriz, entre nós. Sí. Sí. Quen será? Bueno, dúas. Ombreiros, pero a nova, non? Que Raquel? Contanos un poquinho esa faceta, que eu enterarme de que das aí... Xa estás acostumada a estar diante das cámaras. Sí, un pouquiño. Pero en televisión non sabes. Cine, Aí na pantalla grande, teatro... non? Na pantalla grande sempre. Na pantalla grande sempre, de momento. Hacia atrás. Pero en que película saliche? Pois mira, de longametraxes, creo que son 4 ou 5. Finlandia, A noso teu reino, Vestida de branco... Para a cintura. O sea, non me acordo outra. Son tantas? Non, non son moitas. Sí, son máis cortametraxes que longametraxes. E a outra dun valenciano, como que se chama este? Bajo la luz roja. Cambiamos. Son a Madame. Sí, pois eu desas todas vin 3. Ah, Non che creo. así? Non creo. Ainda podedes ver a Finlandia en Amazon Prime, Eu teño que dicir que últimamente non son capaz de ver unha película entera, quedo sempre dormido. Non sei vos. Que paliza que das, claro, non me Xuntamos extraña. as pernas. Eso sí, se vou ao cine, aguanto, Home, no cine tamén. aguanto, Home, pero... pagar a entrada para dormir. xa teño escoitado a xente roncar ali, Tamén. Entre eles meu pai, o sea que... Cambiamos... Así que non compensa moito agasallarlle unha entrada de cine. No, pero que sepades que eu fun outro día en Madrid, ali en Alcorcón, e flipei cos cines que hai agora, O sea, con sofá... Normal que te quedes increíble, dormido. increíble. No, tamén en Vigo, na Envialia. No Cello, de verdade, eu quedei flipando, o sea, como avanzaron nese aspecto, Pero xa Traes a Hacia comida e dentro, todo, sí, comida, todo. Sí, Como sí, estuveras é no pa- sofá, como estuveras na casa. Sí, é para quedar ali xa. Cambiamos de pé, Claro, así non me estrana que quede Tamén, dormida a home, xente. A ver, Claro. só faltaba a calefacción nada máis. Bueno, frío non facía, de logo. E de prezo, carísimo, claro. Pois mira, eu digo que eu paguei as palomitas, as entradas pagounos a miña parexa. Hai que repartir gastos. Muy bien, muy bien. E bueno, se fose Anxo entraba gratis porque se non paga nunca nada. Veña, imos agora co quecemento, imos a necesitar unha esteira e os halteres, vale? Imos a traballar no chan. Ben, imos comezar os 30 primeiros segundos de quecemento facendo o gato can, que xa sabemos como vai, más separadas a anchura dos ombreiros, xoños separados a anchura das cadeiras, e miramos o fronte levando o ombigo cara ao chan, e en posición de gato, sacando o lombo cara arriba, eso é, e dámoslle un pouquiño de mobilidade a esa columna. E canto costaron as palomitas? Pois mira, creo que costaron, que xa non sei, pero sobre 20 euros o conto. E por non deixarchas comer? Tamén é verdad. E logo cantos kilos eran para costar eso? Era un combo grande. O combo, ai Dios.
E última. Moi ben. Ben, agora imos facer torsións, vale? Levamos a un lado, imos facer 5 a cada lado e abrimos. Volvo e abro. Eso é. Dándolle un pouquiño máis de mobilidade. Soltamos o aire arriba. E cambiamos a hora de brazo. Mesmo exercicio. Imos alá. E última. Moi ben. Relaxamos atrás uns segundiños e imos a empezar ca parte principal e imos necesitar dos halteres de man, de acordo? No, máis eu que a película sea moi mala, teño que acabala porque odio deixar as películas a medias. A non ser que sea horrible, que entonces sí que non a vexo, pero intento acabala. Pois eu non me dá tempo de ver películas, porque o día faltanlle horas. O ter pequenos na casa e intentar levar un mundo un pouco lonxe das pantallas, pero bueno, tamén me ten pasado de intentar facer un plan en parella e arrancar a película aos 10 minutos e... Hasta logo. Desconectamos. Despaciño, levantámonos, collemos un halter de man, ímolo a colocar aquí diante e o primeiro exercicio é o agachamento, de acordo? Imos facer de repeticións 2 series, pés separados a anchura das cadeiras, levando o cu hacia atrás, sin que os xeonllos sobrepasen a punta dos pés, apretamos glúteos e subimos, eso é. 3, 4, 5, 6, eso é. E a última. Moi ben, relaxamos uns segundiños. Soltamos un poquinho pernas, como imos? Ben. Ben, veña. Bueno, os agachamentos con peso agora xa non me fai falta cadeira para arrimar o cu, porque vamos mellorando. Como todo na vida, ca práctica vai indo, supónse que para mellor. E antes tamén facía falta un pau para non irme así pos lados, e agora vamos mellorando sempre para diante. Separamos pés e volvemos a repetir o exercicio. Imos cara abaixo e subimos apretando forte. Se na casa temos unha cadeira, podemos apoiar o cu na cadeira e subimos. A mí xa non me fai falla, Xa sei, Estrella, que ti xa eres nivel avanzado. Estabas agardando que o dixera. Nivel pro, xa. Unha fenómena aquí, Estrella. E última. Moi ben. O agachamento co peso leveino ben. A verdade é que penso que quizá non mañá, pero igual na próxima semana vou meter máis peso. Se me deixa, Pois non, o agachamento con peso ben. Ben, non? Sí. Ben. Collemos agora as dúas, vale? E imos facer peso morto, que xa fixemos máis veces. Pés separados, anchura das cadeiras. Levamos sempre os halteres cerca do corpo e imos baixando pouquiño a pouco, levando o cuño un pouquiño cara atrás. Chegamos á metade e subimos, vale? Non fai falta chegar ata o chan de todo. Baixamos, sempre controlando. 2. Imos facer 10 repeticións. 3. 4. 5. Apretamos glúteos para subir. 6. 7. Ánimo. 8. 9. E 10. Relaxamos. Que? Vai custando? No. Pouquiño a pouco, veña, que imos entrando en calor. Eu cada vez que fago este exercicio teño que dicir que
neste xeonllo estálame e dame medo, Digo de verdade que dame... Estou aí esperando que faga pa. E se o escuitades, de verdade, non vos asustedes, Veña, imos cara abaixo e repetimos. 1, 2, mirado fronte, activando ben os glúteos para non fastidiar a zona lumbar. 7, 8, 9, imos ca última. E 10. Deixamos unha, de acordo? Ben, o agachamento con peso estuvo ben. Gústame máis facelo con peso, que tira un pouquiño máis, que facelo así, sin máis. E agora o que imos facer é zancada. Imos ir cara atrás, alternando pernas, de acordo? Metemos aquí o haltere diante e o que facemos é bon con unha hacia atrás, levando o xonllo cara ao chan e volvo a posición inicial e cambio, vale? Unha e outra. 10 repeticións con cada perna. Imos alá. Vamos. Collemos aire e arriba. Solto e cambio. Que nos costa moito así na casa. Collemos un pau e axudámonos a levantar. Van 4, 5. Estades moi caladiños. Concentración. Recordamos, o xeonllo non sobrepasa a punta do pé, vale? Cando baixemos temos que vernos, se miramos cara abaixo, temos que vernos a punta do pé. Perdín a conta, que queda unha. Xa está. Vale. Eu por mirar para o pé perdín a conta. A zancada, ben, tanto para atrás como para diante, a zancada ao final non é moi difícil. Hai a veces que sí que perdes un pouco de equilibrio e tal, pero mentras non sea ca pelota, todo ben. Pois coa zancada todo parece que foi ben. Sobrábame a zancada, sí. Sobrábame todo hoxe, tamén. Para sorpresa de ninguén. Imos repetir este exercicio de novo, imos a facer outra serie e vou a vixiar que o fagades ben, de acordo? Escaquea. Bomba de fume e todo o que querades chamar, pero Escaquea. quero que o fagades ben. Ai. Veña, estamos? Facémolo estupendo. Bueno, Fíjate de nós. A veces chíbame polo pinganillo que non se fai tan ben. Bueno. Veña, collemos aire, imos cara atrás, comezamos. E arriba soltando, eso é. Moi ben. Moi ben, estrelliña. Perfecto. Fano perfecto, non teño nada que dicir, Pues Así, veña, a dar, así que vamos a acompañar. Eso é. 7. Ui, Sí, vai, sí, vale, eu filme de estrella. De Noemi, de Anxo e Raquel, bueno, por ahora teño que fiar, que tampouco a coñezo. E última. Vale, moi ben. Moi ben, imos deixar os halteres no chan. No, a zancada a verdade é que nos saliu a todos moi ben. Non é un exercicio meu favorito porque a veces perdo un pouco o equilibrio, pero bueno, hoxe non caí. E imos traballar na esteira, vale? Epa. Sin tirar todo, podendo ser. Gracias. Imos a colocar de lado, en posición lateral. E imos descansar. No, de descansar nada, esta é a posición da playa, verdad? Ben, flexiono a perna que está por debaixo, nunha posición cómoda, imos traballar ca perna que está por arriba, a punta do pé que mire máis ou menos en diagonal, vale? Cara arriba, collemos aire e elevo. Sempre estirada. Se vos fixades, estamos a traballar zona de glúteos, de pernas, lumbar e tamén o core, vale? Este traballando aí a perna, elevación. 9 e 10. Cambiamos de lado, vale? Vale. Estamos a traballar moi ben.
flexionamos a perna de que está por abaixo, de arriba, a punta do pé mira cara ao teito, collemos aire, soltamos a subir. Levando o umbigo cara adentro. Van 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos. Bueno, pois a elevación lateral da perna tira un pouquiño, parece que non, pero sí, non sei se é por subila moi alta, que tampouco subo tanto, bueno, non sei, tira. E imos a traballar ahora en cuadrupedia. Veña. Na posición que empezamos o quecemento. Ben, podemos traballar este exercicio, ímolo a facer mellor cos antebrazos para non cansar os pulsos, de acordo? Entón, coloco os cóbados debaixo do sombreiro, xeonllos separados a anchura das cadeiras e estirado cunha perna sempre estirada, o que vão a facer é elevar. Subo 10 repeticións, de acordo? Sempre estiradas a perna, sempre ca mesma. Van 5, 6, 7, embigo cara adentro, 8, 9 e 10. Moi ben, cambiamos de perna e seguimos a traballar. Estendemos, collemos aire e subimos, soltamos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxo atrás, levando o cu cara aos talóns, aguantamos aí uns segundiños. Imos cambiar de posición, imos traballar ahora boca arriba. Xa nos queda moi pouquiño, ánimo, Ben, para este exercicio collemos un haltere de man e ímolo colocar aquí, na zona das cadeiras, porque van nos facer que de peso o que imos facer é separar os pés a anchura das cadeiras, acercamos talóns aos glúteos e vamos a facer ponte de glúteo, vale? Temos que apretar ben os glúteos, o embigo ben cara adentro, collemos aire e de repeticións arriba. Collemos aire, apretamos arriba, vale? Imos apoiando vértebra a vértebra ao baixar e arriba levando o embigo cara adentro. 5, 6, 7, 8, 9 e na décima vamos a quedar aquí e imos a quedar aquí uns segundiños, vale? 3 respiracións profundas imos a facer aquí apretando glúteos. 2 máis. E unha última. Moi ben, imos baixando poquinho a pouco, apoiando as vértebras. Imos a descansar uns 10 segundiños e volver a facer o mesmo exercicio, vale? Vexo-vos ben, Estades caladiños, pero vexo-vos ben, concentrados. Ainda lle podemos aumentar o peso a... Bueno, pues sí. Ai, xiño. Pues veña, ponlle outro haltere, veña. Me cago. Así me gusta. Veña, vou me unir a Anxo. A ver, alguén se anima máis? No, no, no. Veña, vamos a aumentar o peso. Xiño. Raquel, non sei se che será moito eso, Collemos aire e soltamos arriba. Contigo falo a acabar. Arrola. Así me gusta, nos superándonos cada día. Arrola, arrola. Cada un ao seu ritmo. 5, 6, 7, 8, 9 e a décima. Manteño arriba e 3 profundas. Voy. Para. Unha última. Moi ben, baixamos, relaxamos.
A ponte de glúteo é moi boa. Sí, sí, a min gusta. É que se faz con pouco peso é como que non sintes nada. Para iso, pois, fala sin nada, non? Pois eu motiveime igual co resto porque xa que subiron de peso, pois tamén subín eu, pero que se xa o cu de normal pesa e me costa subilo, imagínate con 2 pesas de 5. Que lo subiu pouco, pero a actitude non se perdeu. E xa só nos queda un exercicio, de acordo? Agora sí que recomendo, non polo peso, senón polo xeito, que só cun halter, e ademais que este exercicio imos facer o mesmo, pero cun só apoio, o sea, que vai tirar o doble, de acordo? Entón, acercamos o pé esquerdo, o talón esquerdo ao cu, a perna dereita arriba, extendida, collemos aire e soltamos ao subir. Ca planta do pé cara arriba. A min trémeme todo. Tiramos, verdad? A min escapa o halter. Claro, por eso dixen de coller un, porque se collemos 2 o mellor caenos. Ti mantén, agarra ca man. Estrella a perna sempre apuntando cara arriba. Apunta cara arriba, sempre cara arriba. Eu digolle, pero... E última. Vale. Veña, quédanos só unha perna. Sempre a perna apuntando o teito, mantendo aí. Collemos aire e subimos, soltamos. Eso. Moi ben. 3. 4. Ánimo que o último exercicio. 5. 6. 7. 8. 9. E última. Moi ben. Deixamos o halter a un lado. Bueno, a perna arriba, como digo sempre, eu mando a perna que fai as cousas, despois sale como cadra. Fatal. Levantando a perna no aponte de glúteo, fatal, horrible. Parece un exercicio terrible, innecesario. É que costa moitísimo. Eu prefiro exercicios cardiosaludables, pero que costen pouco. E pasamos aos estiramentos. Estiramos, levamos os brazos cara atrás, estiramos aí as perniñas, relaxo, e agora collemos, imos colocar unha perna encima da outra, e imos agarrar a perna de atrás e levala cara a nós, vale? Vamos a estirar aí a zona do glúteo, traballamos ben esa zona hoxe, hoxe tocou as pernas e os glúteos, zona lumbar tamén un pouquiño, o core, pero sobre todo a zona das pernas e dos glúteos. Cambiamos de perna. Últimos segundiños. Despaciño, baixamos e imos cara arriba. Co ben que estábamos ahora deitados. Tampouco tamén, Veña. Non. Xa estamos a acabar, imos a agarrar agora o pé. Ai, ese é Se non podo así, apoyámonos nunha parede, onde sexa, vale? E se non, miramos a un punto fijo e aguantamos aí o equilibrio. Estamos aí a estirar a zona dos cuádrices. Cambiamos de perna. Epa. Pois sí, hai veces que con perde o equilibrio. Non me ia pasar só a mí. Ben, o último xa para acabar, abrimos pernas, arriba collendo aire, solto, deixo caer o peso do corpo, mans xuntas, imos cara a un pé, aguanto aí uns segundos. Cara ao outro lado. Voltamos cara ao centro, despaciño cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade, manter o corpo en movimento ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, sí señor, así me gusta. Caladiños pero traballando,